Jesús Vázquez Almuiña visitaba esta mañá as obras de ampliación das urxencias do Hospital do Barbanza. Os traballos que estarán listos no mes de xullo permitirán dotar o servizo de preto de 1000 metros cadrados de nova superficie, ademais de supoñer unha reorganización dos espazos para mellorar a capacidade de atención. Vamos a facer unha remodelación integral, ganando espacios para a atención a todas as actuacións, tanto a nivel de adultos como pediátricos, tratando de levar unha parte, digamos, máis interna, con os boxes e tamén a observación, e unha parte máis ambulatoria hacia a parte, digamos, máis a parte sur desta obra. Desde logo, como digo, é unha obra que se licitaba en torno a 1.400.000 euros, en principio había un prazo de licitación de uns 11 meses, pero que a empresa ofertou unha reducción tamén de 7 meses, co cual, bueno, calculamos que en xullo aproximadamente podamos ter xa rematado. Incrementamos, como digo, boxes, tamén as zonas de observación, salas de espera tamén para a pediatría, tamén despachos médicos e, como digo, sobre todo funcionalidade moi superior, máis resolutiva. As obras, que supoñen un investimento próximo a 1.400.000 euros, estánse a executar por fases para minimizar o impacto sobre o servizo. Con respecto ás numerosas incidencias das últimas semanas e as queixas formuladas por profesionais de urxencias de varios hospitais e centros de saúde en toda Galicia, o conselleiro asegurou que se están a adoptar as medidas necesarias para reforzar a atención e reducir os tempos de espera. As urxencias hospitalarias son o único servicio non planificado, pero que ten unha capacidade de adaptación moi importante. Temos espacios cada vez máis ampliados, este é un exemplo que presentamos hoxe, e lóxicamente tamén, según eso, reforzamos en personal para a atención. E damos resultado, a veces en un tempo un pouquiño superior, pero desde logo dando, eu creo que unha resposta moi eficaz.